Quería agradecer a organización deste congreso, ao Instituto Prometeus e a todos aqueles que ten colaborado, porque é unha excelente iniciativa para tentar aprofundar no sentido profundo, íntimo, antropológico da doença que moitas veces, non só da doença, mas tamén da medicina, que moitas veces é descuidado. O título que escollí é moito audaz. Peço disculpas pelo meu portuñol, como dicía, de unha lingua bárbara. O sea, o español é unha lingua bárbara e o portuñol tamén é unha lingua bárbara. Peço disculpas por esta lingua bárbara e a ver si bárbaramente me consiguen entender basicamente. O tema dos cuadrados mágicos é un tema moito antigo, moito extendido por todo o mundo e moito misterioso. Antes de comenzar a exposición propiamente dita, quería facer unha reflexão sobre a realidade ou non dos números. O sea, se os números só ten realidade mental ou se aínda proyectan forzas ou proyectan modos que depois transforman a existencia dos seres. Ese é un tema necesario para abordar a temática dos cuadrados mágicos e é un tema que preocupou a todas as antigas civilizacións. O sea, vamos a encontrar en todas elas unha preocupación pelos números de forma mágica, o que podemos chamar unha especie como de matemática sagrada. O sea, os números non son só elementos que nos permiten contar, como dicía Platón na República, diz, nós non vamos a ensinar aos nosos jovens a matemática, a geometría, a astronomía, a astronomía propiamente dita, a música, a dialéctica, só para aprender a contar, só para poder facer traballos mellor en relación con o mundo, mas para construir nas súas mentes unha especie como de escada que permita chegar do mundo sensível ao mundo inteligível. O sea, o mundo dos números estaría en toda esta concepción entre meias do mundo puramente inteligível, o mundo das ideas divinas ou dos arquetipos, se falamos en termos de Platón, e o mundo físico das forzas naturais, de todos os elementos tal e como nos coñecemos da natureza. Cada pobo enfrentou esta abordaxe de unha forma ligeramente diferente, mas todos eles facen unha correlación entre unha serie de símbolos primeiros, que moitos povos son as linguas dos seus alfabetos, os silabarios, entre os números, há unha correlación entre letras, números, e depois entre certos diagramas geométricos que permiten atraer, dixían eles, unha serie de forzas, por exemplo, o yantra indiano, unha serie de forzas que existirían na alma do mundo ou na propia mente divina para que se manifestasen realmente como forzas no mundo visível e pudesen exercer transformações. Isto sella certo ou non é difícil, é un tema que é difícil, como dicía Shakespeare en Hamlet, dice, há máis cosas na natureza das que pode soñar as nosas filosofías. Verdadeiramente o misterio está moito máis alén do que moitas veces onde nós temos chegado. Sempre temos limites e máis alén dos limites está o misterio. O problema destes cuadrados mágicos é que se ten vinculado o que quizás fose unha ciencia na antigüedade, me atrevo a dizer, con todos os veus de ignorancia e de superstición que cubreron e finalmente se usaron de forma talismánica, máis tipo feitixeril, sin ningún tipo de ciencia e sin ningún tipo de regras, ni siquiera de coñecimento. Mas que existe unha especie como de coñecimento previo é quasi evidente. Vamos a comenzar esta exposición con este famoso cuadro de Dürer sobre a melancolía, chamase a melancolía, e ben, aparecen unha serie de elementos, un anxo que está aí con unha especie como de compaso, unha serie de elementos de traballo e da carpintería que están no xao, como dicer, a obra abandonada. A esfera que representa o mundo divino, o mundo celeste, o mundo perfecto, no xao. O can que tiña que estar a vigiar adormecido. A campana, o sinus, que tiña que estar a soar en descanso. O reloxo inmóvil e a balanza en equilibrio, mas sin nada nos pratos. Vamos, un desastre de vida. O sea, unha obra
una obra, non só obra inconclusa, sino obra detida. E unha figura geométrica importante, o romboedro truncado, que ben, se podría falar quase unha hora entera sobre o símbolo deste romboedro precisamente neste cuadro. Mas quizás deste enigmático cuadro de Dürer, a imagen máis focal, máis importante, o central, sella un cuadrado mágico que aparece... A ver si se pode pasar. Que o cuadrado mágico correspondente a Júpiter. É a primeira divulgación que se faz en Europa na arte europeo, precisamente destes cuadrados mágicos e en concreto asociados aos planetas. Vamos a ver que há varios tipos de cuadrados mágicos. A primeira vez que eu vi o cuadro, na miña ignorancia, e sabendo un pouco dos cuadrados mágicos, diz, o cuadrado, pois, si é todo da melancolía, son todo imagens asociadas a Saturno, melancolía, atra bilis, ¿no? O carácter atra, o temperamento da bilis oscura, negra, pois ten que ser o cuadrado mágico da melancolía, porque está, en fin, se está todo asociado a Saturno, ten que estar o cuadrado mágico de Saturno. Mas lembro que un alumno nunha aula me corrigiu e me dix, no, ese non é o cuadrado mágico de Saturno, é o cuadrado mágico de Júpiter. E, pois, fui a investigar e, efectivamente, o cuadrado mágico de Saturno é un cuadrado de orden 3, o sea, está nos primeiros 9 números naturais, e o de Júpiter, pois, aparecen os números tal como están cá. Que é o que faz un cuadrado mágico de Júpiter nesta obra? Pois precisamente Júpiter é a forza que terapéutica da alma contra a melancolía. Júpiter representa unha influencia jovial, activa, poderosa, bondosa, que pode neutralizar a inactividade esterilizante da melancolía. O sea, él está a situar una especie como de talismán o una especie como de símbolo de energías estelares, ni siquiera estelares, numéricas na realidad, para tentar contrarrestar a influencia do que sería Saturnino, que é todo o resto da obra. Mas isto ven de moito antigo. O meu primeiro contacto con os cuadrados mágicos foi unha vez lendo a obra de Al-Ghazali, o filósofo musulmán, na revivificación das ciencias religiosas, diz unha frase moito enigmática, estamos a falar, pois, aproximadamente 1090 depois de Cristo, diz que aquel que quera comprobar a eficacia dos números observe o efecto dos cuadrados mágicos no parto das mulleres. Pois, eu fiquei impresionadísimo con esa máxima. Él dicía que era unha proba inequívoca onde podíamos presenciar o efecto dos números nas forzas da natureza. Ben, como nunca teve a oportunidade de observar unha muller que estea a parir con un cuadrado mágico, a verdade é que non posso saber se é certo ou non é certo. Tamén procurei en internet a ver se había alguén que tivese feito ese estudo. Tamén os cuadrados mágicos ten que ser preparados de certas maneiras, non basta simplemente por os números. Mas cando Al-Ghazali, que é o grande ideólogo do Islam, unha persoa dunha seriedade notoria, dice iso, se iso non fose certo, se a gente non vise iso todos os días, pois un pouco, sí, podría ser superstizado, mas moitas veces esquecemos que o mundo antigo era moito máis práctico do que nos acreditamos, quizás eran máis prácticos do que nos. Eran persoas, sempre o povo foi supersticioso, evidentemente, mas a xente que tiña unha certa cultura e ao mesmo tempo tiña a practicidade propia de xente en contacto con a natureza, se as cousas non funcionan, se deixan. Entón, como perviviu isto? Como el é capaz de facer esta afirmación e que a xente non se lanzase sobre el se iso non era certo, pelo menos nunha porcentaxe interesante de casos. Esta é unha reflexión. Tirando dese fío, encontréme que os cuadrados mágicos eran ya cultuados na antiga India e na antiga China. É difícil saber onde que comenzaron. Segundo a versao oficial, comenzaron na China.
este cuadrado mágico de Júpiter, feito como talismán, o sea, aparece a imagen de Júpiter con los rayos y o cetro, y una imagen asociada a Sagitario, símbolo de Sagitario, porque Júpiter rige Sagitario, y después aparece pues, en hebreo, precisamente, asociadas letras a ese cuadrado mágico y después esos números de Júpiter. Desde China se expandió, ahora vamos a retroceder después para ver cómo surgió en la China, más desde China se expandió para India o ao contrario, porque no inicio todas estas tradiciones son orais y solo podemos contar cuando aparecen escritas y eso pues aparecen escritas ya no século I a.C., mas pueden levar miles de años y aí é difícil saber o que é máis antigo este conocimiento dos cuadrados mágicos, si a India o a China. Más se sabe que el mundo árabe, cuando esteve en contacto con a China o con a India, asimiló estos cuadrados mágicos, los incorporó en todo tipo de talismanes, en todo tipo de operaciones curativas, y esta es una prueba de un talismán. También do cuadrado, otro ejemplo, do cuadrado de Júpiter, que é de 4. Este otro talismán, Tuareg, con letras en caracteres Tifinagh, también asociado a... É o cuadrado mágico de Júpiter, mas usa outros caracteres, é o método Adavax, que usa as 7 primeiras letras da língua árabe e depois faz sumas e multiplicações com elas. Bem, este é o nascimento do chamado cuadrado mágico Loshu, que vai ser o primeiro de todos, o máis antigo e o que vai dar depois nascimento a todos os outros e aquele que vai ter máis propiedades, segundo dicían os antigos, máis propiedades terapéuticas, que é o cuadrado mágico de 3. Então, si bien aparecen una serie de números feitos como pontos, como circuliños, oscuros o brancos, entón temos o 9, o sea, 4, 9, 2, encima e de esquerda a dereita, depois 3, 5, 7 e depois 8, 1, 6. Eso está en pontos. Dícese que o emperador Yu vio unha tartaruga que tiña na súa carapaza, tiña pues estes signos e que era un indicativo pues de como os números podían regular toda a vida. O sea, que este esquema podía servir para a astronomía, para a saúde, para o ceremonial, para as danzas, para todo na existencia. É un dos diagramas, o diagrama Loshu, complementario do diagrama de I Ching, que é o outro grande diagrama do pensamento chinés. Este é o cuadrado mágico Loshu, que se diz que ten efectos terapéuticos máis espantosos, e este o concreto é o que se diz nas tradicións indianas, nas chinesas, nas árabes e depois nas europeas, na Edad Media e no Renacimento, que tiñan efecto para facilitar o parto e ademais de como talismán apotropaico. Parece ese cuadrado mágico nun centro de unha tabla mística con símbolos chineses e tibetanos y está no corazao deles, está precisamente ese cuadrado mágico. E aquí está asociado que se faz con os diferentes elementos e con os diferentes trigramas. E, curiosamente, no propio ritual do palacio, este diagrama é chamado tamén das 9 salas. No ritual do palacio chinés se facían unha serie de transposições dos lugares de maneira que por onde se tiña que entrar, por onde se tiña que sair, que percurso se tiña que facer, dependía de cada estação do ano e estaba asociado precisamente aos números e aos valores asociados a eses números. Ben, esta é unha obra que eu seguí en grande parte para preparar este material, que é exclusivamente sobre cuadrados mágicos e dedica tamén unha parte ao uso talismánico, mas na realidad do uso talismánico e medicinal, do uso medicinal, o único que se repite en todas as partes é que era usado para facilitar o parto. O sea, despois para a terapia da alma, apotropaico e de moitas outras maneiras, mas de o que sería terapia física propiamente dita, é para facilitar o parto. Aquí aparece, por exemplo, unha cerámica
esa, más con letras árabes, donde aparece ese cuadrado mágico de Júpiter, precisamente como para garantir a saúde e o bom ánimo das persoas pois, que bebesen o cáliz que estaba lá. Un pouco semellante ao que o comentou o colega sobre o tema da agua mágica que se obtiña por pasar, verter a agua sobre unha serie de pedras con unha serie de jeroglíficos e cargadas mágicamente e que depois tiña propiedades curativas. Está un aversao que aparece, para que vean a extensión na India, no templo de un templo indiano, jainista. Os jainistas, que eran grandes matemáticos, deron grande importancia tamén aos cuadrados mágicos e construíron moitos tipos de cuadrados mágicos de diferentes ordens. Este é outro dos talismanes. Con letras hebreas. O cuadrado de Júpiter permite moitas... Pensen que un cuadrado mágico é cando a suma das filas e das columnas dan todas o mesmo número que é a chave do cuadrado mágico. É o número de suma, e depois estaría o número suma total. O cuadrado mágico que aparece na obra de Dürer ten estas propiedades. Non só as filas e as columnas suman o mesmo, suman 34, mais tamén cualquiera 4 puntos dispostos tal como está neste esquema. Todos eses 4 puntos suman a mesma cuantidade. Bueno, aquí aparece nun manuscrito antigo o uso dos talismanes con os cuadrados mágicos. E antes de seguir con esto, vamos a voltar un pouco a historia. A primeira versao que temos na India, escrita sobre como usaban para o parto, como usaban os cuadrados mágicos na obra Siddha Yoga de Brinda, do 900 depois de Cristo, onde fala de un cuadrado mágico de orden 3 que favorece o parto. Nas versões chinesas encontramos, de forma oral, lendas que se remontan ao 2200 antes de Cristo. E, como dice antes, o emperador Yu, camiñando pela ribera do río Amarelo, viu unha tartaruga con un diagrama numérico na súa carapaza e o chamou Lo Shu. O registro escrito máis antigo na China é do século I, depois de Cristo, no Dai Liji, e o uso que facen é, como dice antes, terapéutico, adivinatorio, arquitectónico, mágico, meteorológico, astrológico e filosófico e aínda do coñecimento da alma humana. No Islán, estes cuadrados mágicos chamanse disposición armónica de números e eran estudados por moitos dos seus matemáticos. Inicialmente tiñan un carácter mágico e pouco a pouco, finalmente, foi só un carácter matemático. Se sabe por unha obra do século XVIII de un autor da cultura fulani en África, Muhammad ibn Muhammad, que escribiu unha obra que chamase Africa Counts e deixou información moito detallada sobre o uso na religión fulani, ya estamos no seio da África, destes cuadrados mágicos para todo tipo de rituales, para medicina, para contraencantamentos, apotropaico, e usaban prácticamente, era o esquema da súa cultura. E usaban non só en números, mas tamén en diseños, en ritmos, de moitas maneiras. Cuando este coñecimento pasa a Europa, a través do Islam, aparece un novo que non se coñecía pelo menos na China e na India, onde se atraían influencias estelares usando só o cuadrado de orden 3, que é o máis básico, os 9 primeiros números naturais e os 5 no medio, o cuadrado Lo Shu. Mas aquí aparecen unha serie de cuadrados mágicos asociados aos diferentes planetas e que se usan para construir talismanes e afastar influencias e aínda con un uso medicinal, como depois va a expor con moito detalle Paracelso. Entón, por exemplo, este é o cuadrado mágico Sol. Ven que todas as liñas e columnas facen 111 e a suma total é 666, que é o número tradicionalmente asociado ao Sol. O sea, depois no cristianismo, no Apocalipsis, va a ser o número da besta, etcétera, etcétera, mas na numeroloxía antiga, o 666 era o símbolo asociado
ao Sol. Depois, estes cuadrados mágicos usados en talismanes curativos, psicológicos ou físicos, se facen, con eles se construen unha serie de signos, como que están a ver cá, aí están a ver en caracteres hebraicos e en números, o cuadrado mágico do Sol, e unindo os números asociados ás letras dos nomes dos seus anjos, facen unha serie de letras moito extrañas, mas que na realidad son simplemente unir as letras, números asociados aos anjos ou aos regentes, precisamente asociados ao Sol. Que parece como se faz esa imagen que vimos antes, que corresponde a letras asociadas ao nome do anjo vinculado con o Sol. Aquí aparece de diferentes, do cuadrado de 3 e do cuadrado de 4, mágico, diferentes signos, e unha especie como de alfabeto dos deuses, podemos chamar así, que se usa moito en talismanes e que depois para Celso, na súa archidoxia mágica, va a describir con detalle como escribir estos signos que surgen do cuadrado mágico para afastar certas influencias e para curar certos males. Asociado á lúa, o nome de Jehová nestes diagramas cabalístico mágicos está asociado sempre á lúa. Ou seja, Jehová para a cabala tradicional é un dos nomes da lúa. O sea que o deus hebreo, en principio, unha das súas características era que estaba asociado ao poder fertilizador da lúa. É o cuadrado mágico de 9, de orden 9. ¿Tá? Como talismán, con a imagen, a efigie grabada da lúa nun lado e no outro a tabla. Despois, os cuadrados mágicos van a ter unha modificación tamén apotropaica e que se usa nos seus anéis para garantir a saúde do corpo e da alma, e é que se converten en textos, en palíndromos. Son textos que se leen igual para un lado que para outro. Este está no museo, precisamente no Museo Arqueológico Nacional de Lisboa, e foi tirado de Conímbriga, e é moito famoso, aparece, é pre-cristal, mas depois se desenvolveu moito no cristianismo e se fez unha asociación deste diagrama con o Pater Noster. Es Rotas, Ópera, Tenet, Arepo, Sator. Poden ler eso de cualquier manera, o sea, lendo as columnas, lendo as filas, aparece sempre. A tradución difícil se interpreta como que Arepo, nomen que non é latino, é o semeador, Sato, e que das súas obras nas rodas. Mas tamén se interpreta de outra maneira, unindo de outras formas as... Bueno, se interpreta de moita maneira, mas non é o caso agora, mas sí a importancia que isto se usa como diagrama mágico, apotropaico e para a saúde en determinados lugares para garantir as boas vibrações, como chamaríamos agora. E no libro, e para terminar, para Celso, un grande médico mago, personaxe excepcional, a súa obra evidentemente polémica, cando ele quemou o canon da medicina de Ibn Sina. Ibn Sina, por certo, fala tamén casi todos os autores árabes, fala agora de Ibn Sina, pois o grande médico, un dos máis grandes médicos e dos que escribiu o canon de medicina que serviu para toda Europa até o século, pelo menos, XVIII, falaba precisamente do valor, da importancia e da eficacia destes cuadrados mágicos no tratamento das doenzas. Non encontré exactamente o lugar onde fala, mas sí as referencias a iso, e todos repeten o mesmo, que onde máis claro o efecto é nos partos. Pois ben, na archidoxia mágica para Celso diz un texto que é moito clarificador porque ten que ver con o sentido destes talismáns que ten que ser forjados nunha hora específica, unha conjunção da lúa ou na súa hora favorável ou no primer grau de balanza, por exemplo, a lúa, en prata ou en cobre ou en estaño, o sea, según cuáles sean as súas influencias, mas depois, cando aínda está recentemente frío o metal, mas que se pode escribir, hai que facer unha serie de signos asociados a estes metais, a estes poderes, e entre eles está
eses alfabetos dos deuses asociados aos cuadrados mágicos. Sobre eses talismáns, onde explica para sexo moito detalladamente como están feitos, diz: tamén os signos, os caracteres e as letras ten a súa forza e eficacia. Se a natureza e a esencia propia dos metais, a influencia e o poder do céu e dos planetas, a significación e a disposición dos caracteres, signos e letras se armonizan e concordan simultáneamente con a observación de tempos e horas, que é o que impediría que un signo ou un selo fabricado convenientemente non posuíse a súa forza e a súa facultade de operar? Por que todo isto, en estado normal de saúde, non valdría tamén para a enxaqueca ou para aquilo outro non serviría para o ollar, para a vista? Por que tal coisa non sería ben empregada para os cálculos dos rins? E por que as pedras nos rins? E por que aínda non aliviaría de forma parecida aqueles que fatigan o seu corpo a forza de ingerir outros remedios? Con esta reflexión, volto ao ponto inicial e simplemente formulo a pregunta ou a admiración ou espanto de que quizás existen máis coisas na natureza daquelas que posa soñar a nosa filosofía. Muito obrigado.